Benvindos ao meu canal Mundo da Tavares. Hoxe quero contar para voces unha das experiencias máis engrasadas e inesperadas que já vivi dentro do IMVU. Porque nese mundo virtual, você nunca sabe exactamente o que vai acontecer. Tudo comezou cando entrei en unha sala chamada Karaoke Night. Eu achei que sería apenas un lugar para escutar música, mas logo percebi que ali as persoas realmente competían, como un show de talentos. Cada avatar subía no palco, escrevía a letra da música, no chat, e os outros aplaudían, facían coreografías ou até fingían tocar instrumentos. Eu estaba apenas asistindo, até que alguén me chamou no chat. Tavares, agora é a súa vez. No comezo fico e tímido, mas aceitei o desafío. Escolli unha música clásica brasileira e comecei a digitar a letra, como se estivese cantando. Para miña sorpresa, os outros avatares comezaran a danzar e me volta do palco, criando unha cena que parecía de verdade. Foi nese momento que percebi no IMVU. Até o karaoke se transforma en espectáculo colectivo. Mas a noite nao acabou aí. Depois do show, un grupo me convidou para unha after party. Un apartamento virtual. Cuando cheguei lá, o lugar estaba decorado como se fose un estudio de grabación, microfones, cabines de som e até pósteres de bandas famosas. Cada un escolhe un papel: cantor, produtor, e así criamos nosa propia industria da música improvisada. O máis incríbel é que, en cuanto ríamos e improvisábamos, parecía que realmente facíamos parte de un proxecto musical. Eu era apenas un visitante, mas me senti dentro de un clipe interactivo, construído en tempo real. E é iso que eu máis gosto no IMVU, a espontaneidade. Você entra en unha sala esperando relaxar e, de repente, está cantando no palco, explorando escenarios ou vivendo historias que ya me imagino. No fin daquela noite, percebi unha coisa na o importa. Se você é tímido ou extrovertido, creativo ou apenas curioso, o IMVU sempre encontra un xeito de te colocar no centro da asao, transformando momentos simples en memorias inesquecíveis. Entao, se un día você entrar en unha sala e alguén diser súa vez de brillar, nao recuse, porque tal vez sella justamente ese o momento que o xogo deixa de ser virtual e pasa a ser unha experiencia real no seu corazao.